Non digas nada, rectificou. Baixa tranquila, imagino que é o mesmo que vives cada día, só que en azul. Bueno, o mesmo non hai de ser. A verdade é que non lle estaba prestando atención. Sentada no chan, ca bolsa chea de manxares, a boas horas lle ia estar prestando atención. El, vendo que non precisaba as súas instruccións e que a comida disminuía, parou de falar e buscou un oco entre as miñas mans acaparadoras. Levas moito na resistencia, non si? Preguntei tratando de que non se me notase que falaba ca boca chea. Por? Respondiu sen sacarlle ollo á comida. Home, para coñecer os da organización deste tempo, deixei caer a ver se soltaba a prenda. Arqueou a cella descubrindo as miñas intencións. Esbozou un sorriso socarrón e seguiu comendo. Dicir non dixo nada. Ala, dixen erguéndome, vou dar unha volta. Dito feito, non lle dei tempo a reaccionar, medio torciu a cabeza para verme marchar, ou esa impresión me dou. Na rúa tomeino con máis calma. Tratei de integrarme na multitude, que o era menos conforme me achegaba ás casas de pedra. O panorama alí era máis alentador en certo sentido. Nas fiestras había máis cortinas, máis roupa nos cordeles, menos tendas, distintas das que eu coñecía. Gatos sacaron das portas abertas, algún neno xogando, algún berro chamando a comer. Máis vida, moita vida. Desalentador igual non é o calificativo. Pouco convinte quizáis se lle axusta mellor. Todo era perfecto, non sendo que non había ninguén que coñecese. Non tiña cartos para entrar nas tendas e parece que perdera a confianza para comezar a falar como facía decote. Naquel escaparate había cousas interesantes. «Entra, muller, que no escaparate non se ve nada», convidou case ordeando unha muller. Entrei, claro que entrei. No escaparate había cousas interesantes e se dentro tiñan máis, había que velas. Sentín non ter cartos porque era bastante máis barata do que eu acordaba. Máis barata que as tendas de pedra que eu acordaba, quero dicir. «É isto que é?» Preguntei sinalando un pequeno cubo que contiña pequenos cadradiños de cores. A muller miroume extrañada. «É un xogo», explicou collendo. «Trátase de darlle voltas até que cada cara estea dunha mesma cor». «Non parece complicado», soltei con atrevemento. «Aí está o chiste, non parece», dixo a muller dándolle unhas voltas rápidas, casi imperceptibles, e deixando os cadrados dunha cor xuntos no seu lado. Despois descompuxo de novo e doumo. «Por que non o intentas?» «Vale», aceptei o desafío. Non lle fixo falta ver como me desenvolvía. Notoume nas mañas que non o ia dar feito. Non, tiña razón. Non facía máis que darlle voltas a aquela maldita cousa e unha vez xuntaba os verdes descompoñíanseme os azuis. Tiña razón, non era tan fácil. Rendínme deixándolle o cubo de cores enriba do mostrador. Aínda non o intentaches moito, porque non o levas e practicas. A muller sacou a vendedora que levaba dentro. Non teño cartos, dixen xa sen vergoña. A muller agarrou o xoguete e rifoume cun mal mirar de segundos. Despois, collendo alento para conter o enfado, ofreciume o cadrado máxico, deixándoo libre enriba do mostrador. «Veña, lévao igual, aproveita que me pillas de boas», ofreciu, facendo un gran esforzo. «Non, gracias, xa volverei cando teña cartos», respondinlle recuperando a vergoña. Pero insistiu e volviu insistir ata que os ofrecementos soaron a ameaza e decidín coller o quebracabezas irrecompoñible. En canto lle puxen a man enriba, a muller cravoume a súa como se dunha galleta se tratase. «Sabíao!», berrou a muller torcendo a cabeza cara ao interior da tenda. De dentro saiu un home alarmado polo berro da muller.